Volvemos a estar ante unha oportunidade perdida polo goberno español. No día de onte aproba unha serie de medidas, do noso punto de vista, siguen sendo insuficientes e inxustas. E ademais, con un contido fraudulento importante, tendo en conta que o que se di na rolda de prensa despois do Consello de Ministras non corresponde co que está escrito no Boletín Oficial do Estado. En primeiro lugar, o persoal temporal non está para nada coberto con estas medidas. Aqueles traballadores e traballadoras de TTs ou persoal eventual que foi despedido non se lle dá solución, porque non son medidas retroactivas. En segundo lugar, os que poidan quedar aínda como eventuais ou temporais nos cuadros de persoal tampouco non se lle garante, porque permítese as empresas que poidan despedilos antes de presentar os seres ou os ERTEs que teñan previsto, se non o fixeron xa, levar adiante. Por outro lado, sigue sin haber solución a todos os casos de empregadas do fogar, de traballadores e traballadoras que teñen solicitado reducción ou adaptación de xornada que non se lle dá solución. Por lo tanto, estamos vendo que cada semana que sucede de Consello de Ministros máis se afonda nesta situación de insuficiencia e de lentitude na toma de medidas. En segundo lugar, tamén consideramos que neste Consello de Ministros desaproveitouse a oportunidade para aprobar un plan de choque social necesario e urgente ante a perda de ingresos evidente que vai haber por parte das familias e a necesidade de facer frentes a pago de hipotecas, de alugueiros ou de gastos de luz ou de corrente. E por último, entendemos que coas mecanismos de axilidade de ERTEs e de ERES que se plantexan, o que se está facilitando todo o abuso e fraude empresarial que se estivo producindo durante estes días, e ao mesmo tempo non se dá certeza de a cuantía nin da data de cobro do desemprego para todos os traballadores e traballadoras afectadas. Ao mesmo tempo, vemos que siguen sin tomarse medidas que preserven a seguridade dos traballadores e das traballadoras dos sectores que están en activo. Estamos vendo nos últimos días como no comercio da alimentación ou como na limpeza hospitalaria, habendo casos de persoas afectadas, as persoas que estiveron convivindo con elas non se tomaron medidas polas empresas que permita evitar o contagio. Está sendo gravísimo como no comercio da alimentación, non se pechan comercios con persoas contagiadas no seu momento. E por último, tamén queremos denunciar que toda esta situación, desde logo, non é só o goberno que en a causa coas medidas gubernativas que está tomando. Hai que lembrar que toda esta fórmula que de ERES e de ERTES está avalada por UGT, Comisións e a Patronal, que o pasado 12 de marzo asinaron un acordo para a posta en marcha deste mecanismo. Toda esta situación volve a evidenciar que a CIGA tiñamos razón cando plantexábamos que a través dun permiso retribuído por medio do cal as persoas ficaran na casa para cuidados de maiores ou de menores e para atender esta emerxencia sanitaria era a solución idónea, primeiro para a garantía de que esa parada da actividade obrigada e necesaria por la alarma sanitaria non provoca prexuicio para os ingresos das familias, e que tamén a través dun fondo de compensación permitira que as empresas non asumiran o custo do que significa esta parada. E ao mesmo tempo teríamos neste momento, entendemos nós, as mellores situación económica e social para afrontar esta grave crise sanitaria.